O Centro de Investigación en Medicina Molecular e Enfermidades Crónicas é un referente na conexión da ciencia básica e da ciencia aplicada en biomedicina. Creado en 2011 pola Universidade de Santiago de Compostela, o CIMUS destaca pola súa orientación á aplicación translacional e á transferencia dos seus resultados de investigación. Máis dunha decena dos fármacos desenvolvidos polo centro que chegaron a ensaios clínicos convertéronse en referencia nos seus ámbitos de aplicación. O centro, que forma parte da rede CIGUS, aspira a consolidarse como hub internacional de biomedicina e quere funcionar como ponte entre o laboratorio e o paciente. A súa estrategia enfócase en dous programas, o integrativo translacional e o de medicina molecular. No período 2020-2023, o CIMUS publicou máis de 750 artigos e logrou captar 38 millóns de euros. Neste mesmo período, o centro, que ten 7 spin-offs activas, obtivo a concesión de 10 patentes e licenciou 5. Ademais, 6 dos seus investigadores contan con axudas ERC.